Jorge chegou desde Santiago a Casablanca hai xa 4 anos e medio. O que ia ser só unha bolsa do IGAPE acabou converténdose nun proxecto de vida. Na actualidade traballa como consultor e está prometido cunha rapaza marroquí. Con Jorge tomaremos un té típico e ensinarános a súa casa, situada nun lugar privilexiado con vistas ao porto. Quedamos con Jorge á saída do seu traballo para comezar xuntos a ver a cidade. ¿Qué tal, Jorge? ¿Cómo estamos? Muy bien, Perico. Bueno, salam aleikum. Aleikum salam. Como din aquí, marhaba. ¿Y cómo saudades aquí? Así, ¿no? Así, muy bien. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué fai un de Santiago aquí en Casablanca? Pues non somos moitos por aquí. Bueno, viñen gracias a unha beca do IGAPE, ¿no? Al principio era por un ano, bueno, acaboume gustando moito e por iso quedeime 4 anos máis aquí. Polo momento non teño pensado volver. ¿Y traballas aquí? ¿Pero de que traballas? ¿Traballas nesta zona? Sí, bueno, a oficina está por aí atrás e traballo nunha consultora que é a que representa o IGAPE, que é o Instituto Galego de Promoción Económica. Jorge, isto é como un pouco como a zona nova da cidade, non? Exacto, é onde están as principais tendas, por exemplo, está a Zara, o Massimo Dutti, perfumerías, e tamén hai moitas oficiñas. E son casi edificios non europeos, pero dese estilo, un pouco, non? Imitando un poquinho, sí, e a xente que vive aquí, obviamente, pois é xente de clase moi alta. A verdade é que cando vou en Navidades ou en verano a Santiago notase que non hai nada de ruido, non hai tráfico, casi non hai xente nas beirarrúas porque... É máis un pouquiño máis tranquilo, non? Un pouquiño máis tranquilo, Un pouquiño só, sí. Imos con Jorge no coche cara á seguinte parada, pero con moito tino. En Casablanca o tráfico é caótico e a condución convértese nunha aventura cada día. Pois que a xente non conduce da mesma forma que en Europa, porque a xente, pois, adelántate pola dereita, nas rotondas fan un poquinho o que queren, por o que tes que saber como van conducir, pero, bueno, a verdade, din que é un caos organizado porque non hai moitísimos accidentes. Unha vez vin, por exemplo, nunha moto que iba un can así na parte agarrado a parte de diante da moto, así que vense cousas moi raras. Levaba casco o can? Non. Non levaba casco? Non iba a protexer. Jorge lévanos a tomar algo típico de Casablanca, o té. Pero, ollo, hai que saber como coller o vaso por estes lares. Son xente de costumes ben marcadas, Sí, o té nunca falla. Non, o que está é fervendo. Pois a maneira que utilizan para collelo é isto, tes que poñer os dedos aquí e arriba. Así? Sí. Así. E faise brinde co té ou non? Non se brinde? Normalmente non me... Pois hoxe sí, facer. veña. Aí. Está rico e son super lambóns tamén, doces por todos os lados. Pois sí, non? Home, o té non o podemos tomar só, hai que tomarlo acompañado de pastas ou de algún tipo de dulce. Pois. Chocolate con almendra, non? Rematamos o día acompañando a Jorge á súa casa, onde pechamos xuntos unha xornada descubrindo a cidade e compartindo momentos máis persoais. E así tes unha cociña, Sí. un salón, Bueno, aí temos o un baño. baño, un cuarto E a terraza. e unha terraza. Ai, mira, que tes compañía, o sea, non vives ti tan solo, non? No. Ei, onde vas? Como se chama? Pois chamase Cookie, Cookie. 100% marroquí. 100% marroquí. Hai que falarlle... comprende o árabe, así Sí, que... non? De momento ainda siguen ladrando igual os de aquí Cordalá, máis ou menos, non? E nada, podemos ver Sí, un pouco señor, o porto,
a mezquita tamén. A mesquita con, Sí. cun láser verde, non? Sí. E iso o fixeron para que a xente que non sabía en que dirección rezar poder sabelo simplemente por mirar o ceo. É unha luz para saber cara onde teñen Onde está Meca e que onde rezar hai que- os musulmáns, non? Sí. Curioso, Canto se pode pagar por un piso así en Casablanca? Pois o precio pode ir entre 4.500, 5.000 dirhams, que serían uns O troco, canto é? 420, 470 euros o mes. 470 euros ao mes, máis ou Sí. menos. Aquí o salario mínimo, existe salario mínimo? Existe o salario mínimo que son uns 300 euros, pero tamén hai moita xente que traballa en negro, en B, que esa xente cobra menos incluso que O sea, que iso. o salario mínimo tampouco é o salario medio, Non é indicativo. Iso creo que foi o timbre, non? Sí, é que Temos visita hoxe. teño unha sorpresa para vos. Se presentar a miña prometida. Ah, Hola, hola, que tal? hola, ¿qué tal? Que tal? Un placer. Me llamo Imen, ¿y tú? Eu son Perico, un Encantada. placer. Hola, Prometida. ¿Estás bien? Pois sí. Sí, señor, pero es de Galicia ou es de Casablanca, ti? Casablanca. Casablanca, sí. Que bueno, unha razón máis para estar aquí en Quizás Casablanca. é a razón principal, entendo, non? Sí. Ok. Máis que o traballo, máis que a xente. Como é que vos coñecestes vos? Foi a través de algúns amigos en común que nos coñecimos un día e, bueno, pois fomos facendo diferentes citas e, bueno, acabamos aquí 2 anos máis tarde. É fácil encaixar aquí e con a súa familia, por exemplo? Sí, a verdade é que a súa irmán, o seu tío, a súa avó, a verdade é que son todos moi acolledores sí que puiden pues, invitarme a algunha festa destas de Ramadán, así que moi ben. Jorge es una buena persona, simpático con la gente y con mí, con mi familia. E tes ganas de coñecer Santiago? Sí, Despois da boda está previsto que podemos visitar a miña familia en Santiago e coñecer un pouco Galicia e viaxar un pouco por ali. Un placer coñecerte, Jorge, que nos ensinases tamén Casablanca e desexarvos unha vida moi feliz. Doulle un saludo aos meus pais e ao meu irmán, que seguro que están a ver o programa e vémonos en Galicia. Jorge, que comida che gusta máis? A de Santiago de Compostela ou a de Casablanca? non teño dúbidas a de Santiago. A verdade é que boto de menos o polvo e a comida da miña nai. E en canto a prezos? Esta é fácil, os de Casablanca. A ver, é moito máis fácil sair a comer ou viaxar. Aquí é moito máis barato. Para sair de festa, que prefires? Aquí non está mal, pero bueno, prefiro de Santiago e a de Galicia. É máis entretida. Onde notas que a xente é máis amable? Non é fácil, pero vou dicir Casablanca. E que hai do humor? A ver, o humor, bueno, sempre Santiago, ¿no? E por último, o clima. Cal prefires? Esta é fácil, a verdade é que en Casablanca sempre temos sol, aínda que boto algunhas veces de menos a choiva como bon compostelán, pero bueno, o de Casablanca é moito mellor.